Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. María Rosa González Méndez é unha extraordinaria poeta coa que me honro compartir espazo nos dous movementos culturais máis importantes de Ourense, Círculo Poético Ourensán e Nós a xente do redor. Hai xa unha considerable cantidade de anos que coñezo a María, a que considero unha das persoas responsables da miña grande afición pola poesía. Hoxe porei voz ao seu poema Nada, que María regálanos no número 18 da nosa revista. Nada. Apareciche da nada e diluíchete entre a nada, como un sono sen dono. Esparciches ilusión sen sentido ni razón, sen pensar na dor que sementabas baixo os teus pés. Gravache palabras na alma dun vento que quedou sen alento, nunha madrugada escura e calada. Borraches o sorriso da lúa, daquela tarde que deixaron de brilar as estrelas. Debuxaches soles nun corazón ferido, borrandos con inclemencia do furacán do teu silencio. Apareciche da nada e diluíchete entre a nada. Grazas, María.